Como solemos facer no remate de cada estación, botamos unha ollada ao resume das nosas novas na rede e contabilizamos as reproducións que tiveron durante os meses estivais. Non deberíamos ser nós que nos felicitaramos, pero desta vez podémolo facer. Se o ano pasado tiñamos máis de 25 reproducións no verán, sabendo que en xullo non emitimos, este ano superamos as 43.000. A día de onte contabilizamos exactamente 43.666, preto de 47.000. Un aumento de 20.000 visitas ás novas que cada día subimos ás nosas canles nas redes sociais. Foron un total de 419 noticias as que fixo Televinte nos meses de xuño, agosto e setembro, cunha media de 104 reproducións. As que maior interés espertan son as de temática social e sucesos. A cultura tamén ocupa un lugar bastante visitado, e o que menos, salvo en épocas electorais, son as relacionadas coa política. Os deportes tamén son seguidos, aínda que neste caso gañan as noticias que chegan dende o Taboada Fútbol Club, que sempre superan as que chegan dende ese de Chantada. Pero o que está claro é que entre todos sumamos, e por iso non queda outra despedida desta nova que dándolle as grazas a todos aqueles que nos seguen a diario dende as nosas canles nas redes sociais.